Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Rematamos esta semana de entrevistas aos nosos representantes políticos co Goberno de Santiago. Acompáñanos a Tenente de Alcalde María Rozas. María, benvida, moi boas. Moi boas. E imos continuar falando das cuestións coas que estivemos a analizar cos representantes, neste caso, da oposición. Xa pasaron Rubén Cela, Paco Reyes e Agustín Hernández, estiveron a falar do caso do Servizo de Axuda no Fogar para persoas dependentes, un servizo que está a traer certas complicacións. Nun principio, a empresa que está a prestar este servizo non quería continuar, o Goberno prorrogou ese contrato, e había certas queixas dos usuarios, tamén os traballadores falaban de malas condicións nesa prestación do servizo, e finalmente coñecemos que a Xunta asignara máis horas para poder atender mellor ás persoas e para poder atender a máis persoas, porque hai unha lista de agarda importante. Esas horas non se puideron executar por un problema nese contrato. O Goberno fala de que un pouco a responsabilidade ven do Goberno do PP, que foi cando se asinou ese último contrato. Como explicarían vostedes un pouco a situación en xeral que se dou neste caso con Valoriza e con estas horas que non se prestaron? Bueno, pois eu creo que compre aclarar varias cuestións neste tema, non? Porque falouse moito, falouse demais, de feito, por parte dos grupos da oposición, de forma moi incorrecta, non? E o primeiro que hai que destacar aquí é que estamos a falar dun servizo moi sensible, moi importante, non? Estamos a falar de persoas que necesitan, pois, un servizo de axuda no fogar, e non creo que sexa unha cuestión que, bueno, que sexa utilizada con intereses partidarios que o está a ser, non? Explícome. A situación, por introducir e por facer a cronoloxía. O Servizo de Axuda no Fogar foi adxudicado, é dicir, foi dado unha empresa o contrato, o servizo, un mes antes de que nós chegáramos ao Goberno, en maio de 2015. O Partido Popular adxudicou ese contrato a unha empresa por un importe de algo máis de 900.000 euros, despois de 15 meses en contrato, pois, que isto tamén quero deixalo claro, decilo, porque moitas veces escoitamos como a diario o Partido Popular, e non só o Partido Popular, pero especialmente o Partido Popular, critica ao Goberno, pois, o mellor estar un mes ou 2 meses en contrato. Isto non é algo extraordinario, eles estiveron 15 meses en o contrato de servizo na axuda no fogar, non? Achegáronse as eleccións e sacaron o contrato, que foi adxudicado, como decía, en maio de 2015 por 900.000 euros. Ese é o contrato que sigue en vigor, que sigue en vixencia. Que aconteceu? Pois que ese contrato era insuficiente. As horas que estaban incorporadas nese contrato non daban para prestar o servizo a toda a demanda de veciños e veciñas de Santiago que necesitaban un servizo de axuda no fogar, que da xente na lista de espera. As horas que se poden prestar veñen reguladas pola Xunta. No seu momento, maio de 2015, eran unhas horas. Que aconteceu? E tamén que coincidencia, xusto nunha campaña electoral, pois que a campaña electoral das eleccións autonómicas, a Xunta de Galicia fixo caso a unha demanda que viña sendo unha demanda histórica dos concellos, que era incrementar ese número de horas, non? E aquí creo que compre aclarar o tema de que supón ese incremento de número de horas, porque ás veces lendo ou escoitando algunhas declaracións parece que a Goberno nos volvemos majaras, foisenos totalmente á cabeza e decidimos non asumir unhas horas que son totalmente gratuitas, de balde, simplemente pois decidimos non asumilas, non? Bueno, creo que non fai falta ser moi suspicaz para darse conta que probablemente algo detrás, non has algo detrás de eso. A Xunta, como decía, incrementou as horas que lle adxudicaba aos concellos, polo cal os concellos podían prestar máis horas e reducir a súa lista de espera. Este non é un caso aillado do Concello de Santiago, como podes imaginar calquera persoa, non? É un caso que lle pasou a todas as cidades e todos os concellos que prestan este servicio. Que aconteceu? Pois aconteceu que nós tiñamos un contrato asinado, firmado e traballado polo Partido Popular. Un contrato que di, cando ti contratas con unha empresa, pois ten un valor económico, ese valor económico contempla unha serie de horas ou un servicio. Neste caso, eran 900 e pico mil euros, cunhas horas limitadas. A legislación só permite modificar os contratos un 10%. Do custo que ten, non? Isto foi o que fixemos.
miramos todas as posibilidades que tiñamos para incrementar as horas que lle podíamos prestar aos veciños de Santiago e no verán de 2016 incrementamos ese 10% de horas que era o que nos permitía a lei, superando o 1 millón de euros que destinábamos a este tipo de contrato, non? Por que só se pode incrementar un 10%? Porque isto a mellor son cuestións moi técnicas, e son cuestións técnicas que, de feito, determinada xente na oposición, sobre todo o Partido Popular, aproveita para marear, non? Para facer ruído, como se houbera algo que fora incorrecto e como se o goberno pois non lle interesara que os veciños de Santiago tiveran este servizo. A legislación só permite unha modificación do 10%, e ten todo o seu sentido. Imaginemos que unha empresa, cando se presenta a un contrato que presta unha administración, preséntase en función das condicións que se están detallando nese contrato, non? Se despois hai unha modificación sustantiva importantísima do contrato, algunha empresa que decidiu non presentarse poderá decir, pero isto non foi o contrato que vos sacastedes, agora estáis adxudicando a unha empresa dedo unhas condicións que non foran as acordadas, non? Entón, non permite esa modificación do 10%. É un caso illado de Santiago? Non. Ourense, Vigo, Coruña, todas estas cidades e máis, pero por poñer cidades grandes, acontecellos o mesmo. Cal é a solución? A solución é esperar a que remate o contrato. No noso caso, remata agora e xa temos unha proposta dun prego novo que soluciona parte dos problemas, ou que esperamos que solucione parte dos problemas que ti comentabas, non? Pero non é un caso aillado do Concello de Santiago, aínda que públicamente determinados grupos sí que o centraron en Santiago. O Partido Popular nada lle escoitei dicir de Ourense, onde gobernan, e precisamente estiveron na mesma situación. Adxudicaron a finais do 2016 un novo contrato e o adxudicaron porque, no seu caso, o contrato remataba antes, non? Entonces, eu que creo que ás veces, sobre todo en cuestións tan delicadas e tan sensibles como o servizo da axuda no fogar, pois non todo vale, non? En este caso queda máis que demostrado. Que fai Compostela Aberta con este novo pliego? Pois estamos traballando nun novo pliego, xa está case en inicio de licitación. É un novo pliego que, por un lado, incrementa de forma moi considerable o orzamento, pasa de 900.000 euros, 900.000 que tiña o Partido Popular, 1 millón e pico que temos agora nós, pois pasa dese orzamento, o duplica ata 2 millóns de euros anuales, algo máis, 2.100.000 euros anuales. E que incorpora con eso? Pois primeiro, incorpora que ninguén quede na lista de espera, que ningún veciño, veciña de Santiago que necesita axuda no fogar quede na lista de espera. E tamén incorpora pois cláusulas sociais que permitan, por un lado, unha mellor calidade do servizo e, por outro lado, tamén unha mellor calidade dos traballadores e traballadoras do servizo. O que viñan a decir un pouco dende a oposición, en isto coincidían os tres grupos, era que o goberno non fixera os esforzos suficientes, porque noutras cuestións, por exemplo, no tema das fochancas, si se sacaran contratos de emerxencia e se fixeran outra, ou se buscaran de alguma maneira outras fórmulas. Entón viñan a criticar un pouco porque o goberno, neste caso, como estamos a decir, tan sensible, non buscara tamén este tipo de fórmulas. Non sei se as buscaron, se non eran viables ou como foi o asunto. Claro que as buscamos, Silvia. Como non as íbamos a buscar? Claro que as buscamos, pero non había. De feito, o exemplo que acabas de poñer é un exemplo moi diferente. Non había contrato de mantemento que tapara as fochancas de Santiago cando nos chegamos. Non había. O Concello de Santiago tiña o déficit que tiña en fochancas porque durante anos non se sacaron contrato de mantemento. Entonces, mentras non sacábamos un grande contrato de mantemento que eliminara ou axudara a paliar o déficit que había de mantemento en Santiago, ese contrato de 1.200.000 euros, fomos quitando pequenos contratos de emerxencia, non? Eso é imposible facelo con axuda no fogar. Consultamos diferentes criterios técnicos de contratación, de asesoría xurídica a outros concellos. Era inviable, non había unha solución. E, de feito, que se só fora un caso, decía antes, se só fora un caso que nos aconteceu o Concello de Santiago, pois dirás, bueno, pero que fixeron outros concellos? Miremos para outros concellos de diferente cor política, da igual, Compostela Aberta, Marea Atlántica, Partido Socialista en Vigo, Partido Popular en Ourense. Fixeron algo diferente que fixo Compostela Aberta en Santiago? Non. O único diferente é que en Santiago goberna Compostela Aberta e hai detrás xente que lle interesa, pois, lamentablemente, facer política con cuestións que non se debería facer.
Ben, pois aclarado este punto de vista sobre esta cuestión, imos seguir avanzando en asuntos porque tamén esta semana falamos moito desa proposta por parte de varios alcaldes de concellos da comarca de Santiago de solicitar un parque comarcal de bombeiros, en este caso sen contar con este concello, coa capital galega. Foi unha cuestión que nun principio pois sorprendeu de alguna maneira, non sei a vostedes no goberno, agora me dirá se lles causou sorpresa, pero a raíz desta noticia os membros da oposición falan da perda de liderado de Santiago e concretamente do alcalde, que non, pois de alguna maneira din que non sabe liderar a bisbarra, e co cal a súa conclusión é que se non sabe liderar unha comarca, pois pouco vai liderar noutros ámbitos maiores. Así que pregúntolle, se foi unha sorpresa, como asumiron por parte do goberno esa iniciativa por parte de varios concellos, entre eles Teo, que é un concello pois con un goberno, podemos decir, afín a vostedes? Pois sí, efectivamente foi unha sorpresa porque o Goberno de Santiago enterámonos da decisión do resto de concellos da comarca pola prensa, o cal pois foi bastante sorprendente, non? Sobre este tema, eu creo que é unha decisión totalmente respetable, cada concello faltaría máis que non fora de outra forma, ten a liberdade de decidir dentro das alternativas que ten de que modelo ou que tipo de xestión quere asumir, non? O que sí que é certo que foi sorprendente e polo menos pois foi unha torpeza institucional, non? Porque estamos a falar de que había unha proposta sobre a mesa do Concello de Santiago para facer un parque comarcal de bombeiros, un parque que incluíra todos os concellos da mancomunidade, que foi unha proposta que había sobre a mesa que traballara o Concello de Santiago a petición unánime dos outros concellos, porque Santiago ten servizo de extinción de incendios, Santiago temos bombeiros, éramos pois os que menos ganábamos con esta proposta, porque nós o servicio témolo garantizado, non é esa a situación do resto de concellos que non teñen un servizo de extinción de incendios e que algúns, ademais, por lei, están obrigados a telo. Por exemplo, Ames, aquelas poboacións de máis de 10.000 habitantes, están obrigadas a ter un servizo de extinción de incendios, non? Entonces, había unha petición unánime por parte dos concellos de traballar nunha proposta dun parque comarcal de bombeiros. E nós, como Concello, como Santiago, pois, fixemos esa proposta, traballamos e fixemos unha proposta, non? Sempre estivo en riba da mesa que non só se estudiaría esa proposta, senón que se estudiaría tamén pois, a alternativa do Consorcio Provincial. Sempre estivo en riba da mesa, non? O que sí que é certo que pois, nos pareceu un pouco de mal gusto que se convoque unha reunión na que non se convoca a Santiago, en na que se vai a tomar a decisión de que non se quera a proposta de parque comarcal que propoñía Santiago, senón do Consorcio Provincial, non? Por suposto, os concellos están na súa liberdade de tomar esa decisión e nos respetámolo, pero sí que as formas pois, non foron as mellores, non? Non lles gustaron esas formas, pero teñen algunha idea de por que se fixo así, por que non se contou con Santiago, precisamente por esa cuestión que apuntaban dende a oposición, se hai algunha perda de peso político, algunha perda de liderado, porque isto non sei se vai afectar agora as relacións co resto de concellos. Somos ente profesional. Eso non ten por que afectar e faltaría máis que afectara, non? Quero dicir, temos boa relación entre todos, somos ente profesional, somos concellos que somos limítrofes e que temos a responsabilidade, porque por eso nos votaron pois os nosos veciños de traballar conxuntamente, sobre todo o Concello de Santiago pois ten moitos lazos de unión e moitos fluxos con veciños de outros concellos, non? Da comarca, e nese sentido non vai a afectar para nada, non? Falta de liderazgo, eu creo que a oposición algo ten que criticar, sempre busca algo de criticar, non? Aquí non houve unha falta de liderazgo, aquí o que houve foi unha decisión por parte dos concellos da comarca de outra opción, de outra alternativa, que, como decía antes, pois estaban en todo o seu dereito, non? De escoller e decidir que a alternativa é mellor para os seus concellos. O que sí que é certo, e compre aclarar, é que as propostas son moi diferentes. A que propoñía o Concello de Santiago para un parque comarcal e a que está sobre a mesa do Consorcio Provincial, non? Compre aclaralo porque, por un lado, falouse de cifras de Santiago, da proposta de Santiago, que non son reais. Falábase de que a proposta de Santiago tiña un custo de 12 millóns de euros.
é bastante menos o custo que propoñía Santiago, era en torno a 5 millóns de euros, dos cales 2,5 serían para a reforma, no caso de que se tomase esa decisión, para a reforma do Parque de Salgueiriños. Despois, había un custo de 4 millóns de euros en gastos de persoal, pero que 2,6 xa o estamos asumindo, é o custo que temos en Santiago polo noso parque, polos nosos bombeiros que temos en nómina, non? Entonces, non son íntegramente os 4, 2,6, máis da metade xa os asumimos nós, non? E despois, un pequeno custo de adquisición de material, vehículos, etc., non? Entonces, por unha banda, non é real ese custe que se lle achacaba a nosa proposta, é moito menos, moito máis da metade. Pero por outra, as propostas son moi diferentes, as propostas de servizos, moi diferentes, quero dicir, estamos a falar de diferencias ademais moi sustantivas, entonces non se poden comparar en términos económicos, porque nós facíamos unha proposta no que teríamos un servizo de extinción de incendios para toda a comarca de en torno a 100 efectivos, en torno a 100 bombeiros, non? O Consorcio Provincial ten 18. Son 18. Está excluindo Santiago, pero sería 18 para todo o resto de concellos. Nós, na nosa proposta, seguindo as directrices da Unión Europea e os rangos que establece a Unión Europea, propoñíamos 6 bombeiros por cada 10.000 habitantes. O Consorcio Provincial propón 3. Nós propoñíamos 14 bombeiros por cada 100 kilómetros de extensión. O Consorcio Provincial propón menos a metade. Entonces, non é comparable, porque as diferencias son moi grandes, non? Claro, e por outra banda, que para min tamén é un dato relevante, a nosa proposta é unha xestión pública, é un parque comarcal público, bombeiros, que é un servizo público, un servizo básico para os veciños e veciñas de Santiago, non? A proposta do Consorcio Provincial inicialmente é de xestión privada. Mas, dito todo isto, por parte de Compostela Aberta e do Goberno, non nos queda outro máis que dicir, outro argumento, non? Están as propostas, os concellos tomaron a súa decisión dentro da súa liberdade para decidir cal é o mellor servizo de seguridade, de extinción de incendios que lle queren prestar ao seu concello, e, cada quen goberna no seu concello e ten que tomar as súas decisións. Pois imos falar agora do servizo da hora e do guindastre. Estamos inmersos nun proceso de municipalización que por momentos parece que se complica un pouco. O certo é que a oposición estes días estivo a denunciar o seu malestar porque se prorrogara por quinta vez o contrato coa empresa que actualmente é a adxudicataria, unha empresa que ten unha sentenza xudicial que tería que deixar de prestar ese servizo. Hai, por un lado, ese malestar con esa quinta prórroga que se fixo por acordo do Goberno, falan de que non se lles avisou a oposición, e, por outro lado, temos ese proceso de municipalización que se podería complicar tamén agora. De feito, estábamos pendentes de que neste mes de maio se pudera convocar un pleno extraordinario para levar esa cuestión, a esa sesión. Non sei se se vai a producir, se vostede nos pode aclarar algo sobre este proceso, sobre a situación actual, como está agora. Mira, en relación á primeira pregunta sobre a continuación da prestación do servizo, que xerou críticas na oposición, eu ás veces teño a sensación de estar, eu digo con sinceridade, teño a sensación de estar, en vez de traballar no Concello, gobernando nun culebrón montado pola oposición, pola política tradicional, que serán problemas e conflitos culebróns onde non o hai, non? O servizo manteuse a súa prestación, como se ven facendo nos últimos meses, como se falou en multitude de comisións onde están representados a oposición. Todos sabíamos que o servizo estaba ata o 30 deste mes prestando o servizo. Había dúas solucións, ou se prorrogaba esa prestación de servizo ou botábamos a 50 traballadores á rúa. Quere a oposición que botemos a 50 traballadores á rúa? Non sei se é iso o que quere, non? Pero que sí que é certo que había esas dúas opcións. Entonces, mantivos o servizo como se ven mantendo nos últimos meses, non? Nos últimos 15 meses. Escoitei tamén declaracións que decían que ademais se fixera aí as escondidas, non? Que o Goberno, as escondidas, facemos esta prórroga do servizo. A min
estas declaracións tamén me fan moita gracia e creo que ás veces son criticar por criticar, non? Aprobouse nunha xunta de goberno extraordinaria, os que tendes experiencia na política municipal, na política local, sabedes que unhas xuntas de goberno extraordinaria é algo do máis habitual. Hai dúcias de xuntas de goberno extraordinaria de forma anual, con Compostela Aberta, co Partido Popular, co Partido Socialista, co Bloque Nacionalista Galego, hai dúcias de xuntas de goberno extraordinaria, non? Para que a xente que nos está escoitando, que nos está vendo, se faga unha idea. O goberno ten unha xunta de goberno ordinaria cada semana, todos os venres. Pero como en calquer organización, como en calquer empresa, pois hai ocasións que é necesario convocar algunha de forma extraordinaria. E isto aprobouse nunha extraordinaria, pero é un procedimento do máis habitual. E non dá lugar a escondidas, porque a oposición ten acceso a todos os expedientes da xunta de goberno, ordinarias ou extraordinarias, o día seguinte. Isto aprobase en venres, pois o día seguinte no luns poden acceder a todos os expedientes aprobados en xunta de goberno, non? Entonces, esa sensación que comentaba antes de que vivo nun culebrón, de que vivimos nun culebrón ás veces coa oposición, que seran problemas e conflitos onde non os hai, e que ademais seran conflitos e seran ruído en aquelo que non é relevante, non? Coa cuestión, bueno, supoño que coa intención, coa vontade de facer ruído. Sobre o último que me preguntabas, tiñamos vontade de levar no pleno de maio a remunicipalización da Grúa e Ahora. O expediente está completo. Ten, creo que xa perdín a conta, pero cerca de 30 informes esta remunicipalización. É o traballo de 15 meses de traballo, non? E o expediente está completo e a decisión estaba tomada. O que aconteceu é que a empresa, a segunda empresa que quedara no proceso de adxudicación, recordemos un pouco por recordar un pouco como fora o proceso, o Partido Popular adxudicou este servizo de Grúa e Ahora a unha empresa, unha sentenza, o xulgado determinou que esa adxudicación non era correcta, era ilegal, e anulou ese contrato, e naquel momento, pois, tanto os informes xurídicos do Concello como a propia sentencia non indicaba que se tivera que adxudicar a outra empresa, e nós continuamos co proceso e decidimos que tiñamos a oportunidade de remunicipalizar basándonos nos informes xurídicos. Que acontece agora? 15 meses despois, cun proceso de remunicipalización case na súa fase final, a empresa que quedara naquel momento de segunda, a adxudicataria, presenta un recurso no xulgado 15 meses despois da sentencia, cando xa levamos moitos meses de traballo. O alcalde creo que foi claro na súa intervención, dicindo que a decisión non está tomada, que faremos en relación con este recurso que agora presenta tanto tempo despois unha empresa ante o xulgado, que se dirá nos próximos días, o próximo luns ou o próximo martes, farase público cal é a decisión do goberno. De todas formas, eu o que vexo aquí é moito nerviosismo por parte da oposición que durante moito tempo, pois de palabra, de boquilla, viña reivindicando unha remunicipalización dos servizos, prestar os servizos públicos dende o público, e, sin embargo, cando chega o momento de ir a un pleno, de posicionarse e de demostrar realmente cal é o posicionamento do seu partido, pois, entonces, empezan os nerviosismos, non? Empezan as dúbidas. O Concello de Santiago ten case íntegramente todos os servizos públicos privatizados. Todos. De feito, se comparamos con concellos de poboación similar, probablemente sexamos os que máis servizos temos privatizados. E isto é o resultado dos anos, non dos últimos 4 anos do Partido Popular, solo porque o Partido Popular gobernou 4 anos en Santiago, senón de anteriores gobernos de partidos como o Partido Socialista que decidiron privatizar, externalizar todos os servizos públicos e que agora veñen a pedir, pero só de boquilla, pois decisións e exigencias ao goberno de Compostela Aberta cando eles non o fixeron nunca. Ben, pois non nos dá tempo para máis, aquí quedan estas cuestións. María, como sempre, moitísimas grazas por estar con nos aquí no Preguntoiro. Ata a próxima. Por invitarme. Deixámolo aquí, volveremos na semana que ven con máis entrevistas. Graciñas a vostedes tamén por acompañarnos.